Estaba con Manuel Midón, que é o de Televisión Española, que se colocaron ali a cámara. Bueno, pois empezamos, entón, coa coorganizadora desta jornada, que, como dixemos, tivemos un fillo noso, un embarazo. Bueno, pois, hai un cambio de programa. María ia intervir despois de Saber la Bandeira, pero Saber la Bandeira vai chegar dentro dun cachiño, así que empeza ela, moi apropiado, que interveñas ti. Bueno, María Luz Loreiro García, catedrática do Departamento de Fundamentos da Análise Económica da Universidade de Santiago de Compostela, e directora de ECOBAS, que é un ente universitario que agrupa forzas das 3 universidades galegas e que intenta ser un polo de excelencia nesta nova política que hai de concentrar a mellor forza investigadora en centros identificables. Eu, cando falo de María, xa o dixen antes, coñecina fai, non sei, cando veu John Nash o programa Conciencia, é unha persoa moi nova, moi noviña, daquela era máis noviña, porque cando outros a Nash fai 15 anos disto, xa me dicían daquela, esta rapaza é unha crack, acababas de chegar, eras Ramón y Cajal, do programa Ramón y Cajal, que o programa Ramón y Cajal é un dos programas de captación de talento da elite galega, española. Xa me dicían daquela que era unha rapaza que era, unha pasada, xa despois acabei vendo que tiña unha produción científica importantísima, e xa me dicían, vai chegar a catedrática, verás ti. Efectivamente, pouco despois, acabou chegando onde está. É figura referencial no que é a ciencia económica en Galicia, en diferentes eidos, e un deles é o eido que nos trae hoxe aquí, porque, de feito, é unha estreita colaboradora de Saber la Bandeira. Eu teño visto nas súas publicacións análisis de todo, pero esta, dende logo, non é menos, e a ver o que nos dis para empezar esta xornada. Tes a presión dos compañeros de Televisión Española. Moitas grazas, María. Moitas grazas a vos, moitas grazas. Grazas pola presentación. Grazas ao público, bo día, pola asistencia. Bueno, antes de nada, decirvos que esta é unha pequena charla feita con propósito divulgativo, vale? Para outras cousas, pois podemos ter outros foros ou outras formas de comunicación. A miña idea hoxe era contarvos un chisco pois cal é a percepción da cidadanía ante o cambio climático e algunhas consideracións que son fundamentais. Permitídeme que estruture a miña charla, que quería que fora relativamente breve para tamén non pisar as cousas que vai a decir Xavier a continuación por este cambio no último instante. Gostaríame comenzar ca idea que vos quero introducir. O cambio climático ou os aspectos ambientais neste senso é unha cuestión global. Por tanto, é un ben público, ou mellor dito, un mal público. Pero xa non estamos a falar do noso eido privado, onde decidimos que facer e só ten incidencia sobre nós. Non. Aquí, as tomas de decisións con respecto a como consumimos, como viaxamos ou que facemos non somente ten incidencia sobre nós, senón tamén sobre a sociedade actual e a sociedade futura, a que imos a deixar como herencia aos nosos fillos ou xeracións futuras. Entón, isto é un tema que me gustaría tratar. E a continuación tamén me gustaría tratar a idea de, e como falamos, cando falamos de factura, a que nos referimos? O custo individual que imos a ter que soportar por as políticas de mitigación e adaptación, ou ben a factura social que como país, como continente e como humanidade imos a sufrir. Eu penso que son ámbitos relevantes que temos que considerar na toma de decisións. E ser conscientes de que, efectivamente, o que fagamos hoxe vai ter moitas outras connotacións, tanto para a comunidade na que vivamos como para o futuro. Vou falar un pouquiño das políticas de mitigación e adaptación, así como, como nos enfrentamos a cidadanía a esas políticas de mitigación e cales son as nosas preferencias sociais a elas. E con eso, pois, concluirei. Entón, primeira cousa, estamos a falar de bens públicos ou males públicos. E é fundamental ter a conciencia de que necesitamos coordinación e cooperación.
No tema COVID, que hai moitas relacións entre o impacto da COVID e o impacto do cambio climático mirado desde a perspectiva de networks, como facedes en física ou desde outras perspectivas, é fundamental ser conscientes de que necesitamos cooperar. Cooperar non só a nivel nacional, senón tamén a nivel internacional. E cooperar nos a nivel individual ca nosa comunidade. Entón, isto é unha chamada de atención, porque fundamentalmente esta é unha dificultade que estamos a ter en todas as políticas climáticas que se están xerando e que se están creando. A lentitude de reacción xunto ca dificultade de cooperación internacional. No caso da COVID, viuse que aqueles países que se coordinaron mellor reduciron as mortes de xeito moi significativas e xa hai moito traballo feito ao respecto. E consideramos que no eido do cambio climático é a mesma idea. Por tanto, estamos a falar dunha responsabilidade compartida. E cando falamos de responsabilidade compartida, temos que pensar no papel, no rol que xogamos a cidadanía como persoas activas nese comportamento, e nesa responsabilidade compartida. Cando, por exemplo, mercamos, imaginadevos, unha camiseta a 5 euros, e cando somos conscientes de que se esa camiseta é producida con estándares ambientais, con estándares que respeten cos contratos laborais pertinentes e outros estándares, non é ese prezo correcto. O que estamos a facer non é realmente ter unha rebaixa nós, senón que estamos pasando o custo a un terceiro. Entón, é necesario ter esa nova visión global. Esa visión global é a que nos vai a permitir ter máis conciencia sobre o tema e tomar decisións máis acaídas. Isto nos vai a levar a outro problema que imos a ter a continuación, que vos vou a comentar sobre o feito de que ás veces non actuamos porque nos consideramos enanos, nos consideramos moi pouca cousa. E tamén teño un par de reflexións ao respecto. Pero é fundamental ser conscientes do rol que xogamos a cidadanía desde as múltiples perspectivas. E para iso é fundamental a concienciación e a información. E desde esta perspectiva máis divulgativa é como pensei en comentarvos e falarvos hoxe. Este é unha pequena gráfica que saquei de Twitter, de feito dun rapaz que é un xeógrafo superinteresante, para Canna, que amosa os mapas, a transición, os tránsitos, o comercio internacional de dous polos fundamentais, Estados Unidos por unha banda e China por outra parte. Isto reflexa un pouco como consumimos hoxendía. Esta é a sociedade de consumo do século XXI. Produtos como calzado, roupa e demais veñen de China. Man de obra barata, relaxo en moitos ámbitos ambientais, etc. Ou China ou Asia en xeral. Outros tecnolóxicos, especialmente se falamos de determinadas marcas, concéntrase a produción en Estados Unidos e en Europa. E así temos. Entón, isto é como consumimos. O que vos quero decir, por tanto, é que o cambio climático, se o queremos atallar, non só temos que pensar en políticas que van dirixidas a reducir de emisións con empresas, que é como se comezou, porque eran focos localizados, específicos e concretos, senón que temos que ter unha visión moito máis ampla na que nos temos que involucrar. Porque por moito que tratemos de reducir as emisións en plantas que están identificadas, se as nosas emisións de consumo, como consumimos, como se transmite toda ese non somente que consumamos un produto que pensamos que o mellor é local, pero que ven importado de outro lugar, e a partir de aí as diferentes formas que facemos no transporte local, pois certamente isto vai ter unha incidencia moi significativa. Entón, o primeiro punto que vos quero chamar a atención é que xogamos un papel moi activo, moito máis do que os individuos poden pensar. Ante isto, que acontece? Temos unha dificultade tamén para transmitir cal é o impacto do cambio climático. Desde a física sabemos moito. A xente que leva facendo física do clima ten unha serie de datos moi longa, moi extensa, que nos permite definitivamente entender cales son os aspectos físicos máis relevantes e os cambios físicos máis relevantes que están acontecendo na nosa contorna. Agora ben, cando falamos de impactos económicos xa estamos a falar de outra cousa. Este é outro animal que vos quero comentar brevemente. E aí hai outras circunstancias que temos que considerar. Unha das cousas que temos que considerar é que os economistas e os que facemos ciencias sociais somos, por decirlo de alguma maneira, os últimos nesta cadea alimentaria de datos. Entón, claro, isto implica varias cousas.
Se os físicos do clima teñen series, por exemplo, de temperaturas e de choivas, precipitacións moi longas, moi extensas no tempo, ás veces dadesme envexa, tedes en localizacións concretas específicas, series de máis de 100 anos, eu alucino. Pois en economía temos series económicas moito máis breves e medidas daquela maneira, porque é moito máis complexo ter o que é, por exemplo, unha táboa input-output ben feita, que é o premio Nobel que acadou aí un merecemento de premio Nobel por ter feito unha táboa input-output foi no ano 73, é dicir, hai moi pouco tempo, non? Entón, lóxicamente, xa partimos de que as nosas metodoloxías se desenvolveron máis tarde, os nosos datos se desenvolveron máis tarde, entón non temos esa proxección histórica de datos que vos tedes. Por tanto, xa, para comenzar, por moito que queramos modelizar, non temos ese histórico banco que tedes vos tan maravilloso. Outra cousa que temos é que definitivamente dependemos moitísimo do voso traballo. Tanto é así que efectivamente temos que herdalo. Se vos traballades con escenarios que caracterizades desta maneira por emisións, nós temos que acoplarnos a eses escenarios. Ese non é un problema. O problema ven despois. O problema ven que efectivamente vos ben sabedes que falamos moitas veces en termos de escenarios que cando chamamos regionais, a rexión é bastante extensa. Entón, cando tratamos de pasar isto a unha zona concreta e específica é cando realmente fallamos moito. Ou a dificultade de desagregar, a dificultade que temos en regionalizar os vosos resultados e pasalo a termos máis locais e xeneranos moitas dificultades. En termos de impacto económico, refiro. Entón, claro, como imos a facer isto? Isto require realmente bastante traballo, bastante colaboración interdisciplinar e bastante tempo. E tamén vos quería facer unha reflexión sobre o tipo de impactos económicos que temos. Hai impactos económicos que son relativamente máis doados que medir que outros. A eses chamamos impactos directos. Por exemplo, nas colleitas da agricultura. Podemos estimar relativamente con bastante capacidade cal vai ser a reducción por cada hectárea de trigo, por exemplo. Podemos estimar cal vai ser a reducción de produción. Vale, caseivas que teñamos, pero podemos estimalo. Pero hai outros impactos económicos, sociais e emocionais que son moito máis difíciles de estimar. Por exemplo, alguén falaba aquí o estado de ánimo, de como nos sentimos. O estado de ánimo ten un impacto moi significativo no que facemos e deixamos de facer. E quen di iso, como avaliamos o impacto que ten a perda de biodiversidade, que é dramática e que vai a ser dramática de non facer nada. Iso é moito máis difícil de facer desde a perspectiva económica, non só biolóxica, senón cal é a incidencia que teñen esas especies no benestar. Ou cal é a incidencia de que no benestar, cando hai un incendio, hai un impacto económico moi importante, pero tamén un impacto psicolóxico moi forte na poboación de residente, que se quedan como puf. E quedanse tal así como puf que se observas, por exemplo, cal é a incidencia o canto tempo tardan outra vez en restaurar o monte queimado, estamos a falar de que ao mellor unha xeneración non fai nada, son os fillos desa xeración os que despois plantan o monte de novo. Claro, todo iso ten un impacto económico moi, moi, moi significativo. E é moi difícil de medir. No ámbito do cambio climático, a verdade é que é impactante a de ramificacións que teñen os seus custos, porque estamos a falar de custos directos, como aquí, como vos comento, perdas de productividade agraria, perdas de productividade dos ecosistemas, perdas de madeira, perdas en todos os ámbitos, mais a maiores todos estes outros aspectos psicolóxicos e emocionais que son moi, moi relevantes. E tamén a saúde, que é, de novo, como quen di, o elefante que está ocupando toda a habitación. E no cal, curiosamente, tivo que vir a COVID para fixarnos. Entón, queríavos comentar que somos, desde a perspectiva de utilización de datos, somos os últimos consumidores, os últimos da cadea, por decirlo de algún xeito. Temos certas dificultades, certas eivas para chegar ao que pode ser o estimador completo da factura total. Pero cada vez sabemos máis. Baseándonos no que son os cambios físicos e nos últimos reportes que fai o IPCC e outros, pois cada vez somos máis conscientes do que son os impactos. Senón cuantitativamente, cando menos cualitativamente, que o fai moi ben o IPCC cos seus gráficos, as súas cores, para amosar incertidume, etc. etc.
Entón, nos últimos anos é ben certo que temos que ser conscientes que a información con respecto ao cambio climático está aumentando moito. Pero, aínda así, como vos decía, temos que considerar, se facemos unha estimación do custo total, unha serie de danos que son moi distintos e que acarrean medicións e tecnoloxías para medilos moi distintas. Desde perdas de auga, desde perdas en ecosistemas, perdas en alimentación, nas costas, a saúde, etc. E todos esos levan tamén asociado determinadas probabilidades, igual que vos estades acostumados a ver. Entón, claro, o que é a cómputo total, cando o estimador o expected, o dano esperado, é relativamente complexo de explicar. Nalgúns ámbitos, como pode ser na economía da saúde, tamén temos series temporais relativamente curtas. E iso tamén é outra dificultade. Por exemplo, estamos vendo eventos extremos ou estamos vendo, como teño a continuación, ao dengue, non temos unhas series históricas moi extensas. Entón, tampouco temos moita capacidade preditiva, sí explicativa, pero non demasiado clara a predición cara ao futuro, aínda que sabemos que, efectivamente, ten unha lógica de crecemento máis exponencial que lineal. Entón, o noso traballo consiste en traducir todos estes distintos impactos que vístedes a unidades monetarias comúns. E iso non é un traballo baladí que require definitivamente ter un moi bo coñecemento do que como se comportan os modelos e cales son as implicacións dos mesmos e as interrelacións dos mesmos. No ámbito da economía, decirvos que definitivamente, claro, temos que ser conscientes de que un modelo non vale para estimalo absolutamente todo, senón que temos que facer unha combinatoria para ser capaces de estimar o que é o dano total ou o dano aproximado total do cambio climático, o impacto máis total. Jorge referíase a William Nordhaus definitivamente como un dos primeiros pioneiros que no ámbito da economía, con modelos macro ampliados, modelos onde engadiu o que é un modelo de impacto ao cambio climático, foi capaz de predecir con determinados supostos relativamente estrictos cales van ser as proxeccións de emisións nas economías e como esas economías se van ver afectadas por devanditas emisións que se traducen en
a que aumente, vai ser moito máis atractivo como destino turístico, xa está comenzando a selo, e así sucesivamente. E tamén as perdas económicas internas se vexan compensadas con outras ganancias de outros sectores. Agora ben, para países como o noso, onde a temperatura media xa é superior a 14 graus, espérase que haxa unha perda moi significativa do PIB. E agora a pregunta é canto? De canto é a factura do PIB? Bueno, pois iso vai depender moito dos modelos, dos escenarios climáticos que sexan máis probables, a 50 anos, por poñer un exemplo, pero todo indica que vamos a falar de perdas catastróficas, como indicábamos inicialmente na presentación, e sin ánimo de caer no que é unha mensaxe catastrofista. Entón, eles presentaban perdas moi significativas, no caso de España, iban entre o 12% de PIB para arriba, dependendo un pouco tamén da situación xeográfica e das precipitacións. Entón, hai moita incertidumbre, volo quero comentar. A incertidumbre é algo co que temos que vivir, non son os modelos de física, senón tamén, lóxicamente, nós cando facemos as nosas análisis. Pero o que me gustaría chamar a atención en xeral, nunha charla divulgativa, sobre este traballo que se titula España 2050, que foi basicamente unha colaboración de máis de 150 expertos que o ano pasado desde Moncloa puxeron en común como unha consulta de expertos en distintas áreas e que tratábamos de facer un aproximamento de como sería España no 2050. E o capítulo 4 deste traballo céntrase no que é o medio ambiente e o cambio climático. Vos resumo un pouco como se presentou ese capítulo 4 que deu tanto que falar nos medios e que di algo así como: si non adoptamos medidas contundentes con celeridad, las sequías afectarán a un 70% más de nuestro territorio. Los incendios y las inundaciones serán más frecuentes y destructivos a nivel y la temperatura del mar aumentaría. En sectores claves como la agricultura y el turismo sufrirán daños severos, 27 millones de personas vivirán en zonas con escasez de agua y 20.000 morirán cada año, etcétera, etcétera. Como vos digo, este é un escenario moi conservador. E isto é a previsión de España 2050 de non tomar medidas moi serias. Entón, efectivamente, o futuro non é nada halagüeño, miremoslo como non miremos, debido a que, efectivamente, estamos nunha zona que é moi vulnerable ao cambio climático e se caísimos con un pouco de rezaga na toma de medidas de mitigación e adaptación, como vos vou a comentar. Entón, o que quero indicar é que vos animo a que vexades este traballo de España 2050. Aí se fala de como poden ser os nosos mercados laborais no ano 2050, que tipo de educación deberíamos ter, como pode ser o sistema de pensións de non reformalo no 2050 e así sucesivamente. É un exercicio de extrapolación no que se configura que sociedade imos ter en nada, en 28 anos. Entón, esta é a circunstancia, e a circunstancia parece ser dramática, como podemos resolvela ou como podemos axudar, non resolvela, pero como podemos mitigala e adaptarnos a ela? Bueno, a economía ofrece algunhas ferramentas das cales Xavier falará máis en detalle, e eu só quero mencionar dous instrumentos fundamentais. Os instrumentos que manipulan prezos, e que fan máis cara a utilización de determinados inputs contaminantes ou que basicamente gravan as emisións directamente, é dicir, fai máis caro emitir. Entón, na Unión Europea se aplica o principio de que o que contamina paga e isto faise a través de distintos mecanismos, un deles de maneira directa a través dos impostos ambientais. Entón, os impostos ambientais, como Xavier vos vai contar, definitivamente é unha ferramenta económica que pode ter resultados non só adversos como se está a ver, senón tamén moi positivos, se aplican correctamente. Pero unha das cuestións que temos que ser conscientes é que os impostos teñen que estar relacionados co dano ocasionado que se quere mitigar. É dicir, se sei que a tonelada de carbono emitida está causando un dano social a este país de, imaginadevos, 85 euros por tonelada de carbono, ese debería ser o imposto óptimo a poñer. Que se ten feito no pasado? Definitivamente o nivel de impostos, que non é moi común xa empregados, o nivel de impostos era relativamente baixo, e vos vou amosar. Por tanto, non estaban establecidos tampouco no óptimo.
Eso diredes, pero nós como consumidores e contribuintes viñanos xenial, porque non pagábamos. Sí, viñache xenial, porque nun principio non pagabas por emisións, pero eso non te facía mellor, no senso de que impediuche facer traballos de mitigación e adaptación que terías que ter feito. Punto 1. E punto 2, o feito de non pagar non implica que non haxa un custo. Hai un custo social que estás derivando a terceiros. É dicir, o feito de que non pagáramos impostos non implicaba que fóramos máis productivos ni máis eficientes desde a perspectiva nin económica nin ambiental. Simplemente implicaba que había políticas moi laxas que non estaban a cubrir o dano ambiental ocasionado polo noso sistema productivo. E iso non é bo desde unha perspectiva social. Entón, no caso dos impostos, tamén para ser establecidos de xeito óptimo, decídeme que o que se chama en inglés carbon taxing é, por chamalo de algún xeito, a pedra filosofal dos economistas do século XXI, sempre están a falar de carbon pricing, como un mecanismo de que isto hai que paralo, e hai que pagalo xa. Vale, de acordo, pero unha das eivas que temos é que definitivamente non é tan doado establecer un imposto global común, porque para que sexa óptimo ten que ser relativamente común. Explícome. Ten pouco sentido se aquí na Unión Europea comenzamos a tomarnos a fiscalidade ambiental en serio e noutros países asiáticos non o fan, porque iso derivará no que se chama o leakage, que significa que as nosas empresas van para lá, producen ali, nos traen outra vez os produtos para aquí. Definitivamente, para evitar eso que se fixo, pois xa se está a falar e debatir seriamente sobre impostos en fronteira, etcétera, etcétera. Pero todo parece indicar que é bastante difícil un consenso internacional sobre que nivel de impostos deberíamos establecer. O que si vos quero decir é que, aínda que vos pareza que pagamos moitos impostos cando vamos a poñer a gasolina, etcétera, etcétera, e sobre ese total sí que ao mellor, non é un imposto mínimo, en xeral, a imposición ambiental en España é moi pequena. E se falamos incluso dos impostos sobre os carburantes, non temos máis que facer que pasar ao país veciño e ver como está hoxe o prezo de gasolina e de diésel con respecto ao noso. É dicir, dentro da Unión Europea, e se miramos por nivel productivo, somos un dos países pola cola que menos PIB paga en impostos ambientais. E iso é un problema se a súa vez o IPCC nos está a decir que somos un dos países máis vulnerables con respecto ao cambio climático. Temos aí unha fenda moi importante que debemos considerar e tratar canto antes. A parte dos impostos que Xavier vos detallará máis e que ele estivo nesta reforma fiscal, porque ademais de establecer impostos hai que establecelos de xeito máis acaído, tamén temos outros mecanismos, que non só regular prezos ou impactar prezos, senón impactar cantidades emitidas. É dicir, os economistas temos dúas variables claves, prezos ou cantidades. En prezos temos os impostos, en cantidades temos os permisos de emisións. Hoxe en día, unha gran cantidade de empresas en España teñen que mercar permisos de emisión para poder ter o seu labor productivo. Neste caso, por exemplo, as nosas empresas de electricidade ou outras que están reguladas. Ben, neses sectores regulados, o produtor, a empresa, no caso de que non ter permisos suficientes ou xa telos usado ou consumido, ten que marcar permisos no mercado internacional, no mercado europeo, e hoxe en día unha tonelada de CO2 custa 83,25 euros. Claro, esos 83,25 euros, cando precisamente nós comenzamos a falar da xornada, costaba 53. Entón, hai un cambio de prezos moi significativo que se levou a cabo que se experimentou nos últimos 9 ou 8 meses, pero fundamentalmente por a guerra de Ucrania e a escasez de carburantes. Ben, isto é parte da película, porque tamén sabemos que, definitivamente, se queremos reducir as emisións de CO2 e asumir os compromisos que España ratificou recentemente, pois temos que, espérase de feito, que incluso estes prezos sigan subindo. De acordo aos cómputos da Nordhaus, teríamos que ver prezos de toneladas de carbono por máis de 125 euros a tonelada. Se queremos ter emisións que garantan un determinado
aumento de temperatura non superior a 3 graus. Entón, isto que non pensemos que é conxuntural, certamente, é a curto prazo derivado por a guerra, pero tamén hai unha tendencia de que os prezos, as emisións, teñen que costar máis no futuro para precisamente dar incentivos a reducilas. Definitivamente, aínda que pensemos, pero isto como vai a ser, cales son as implicacións destas políticas económicas. Vemos que definitivamente poden causar grandes desigualdades, iso é certo, no senso de que son ás veces as familias máis abatidas, os consumidores con menos capacidade económica, os que se sinten máis afectados por elas. Por exemplo, agora, no debate da gasolina, no debate dos carburantes, definitivamente son as familias con menos recursos económicos as que teñen menos capacidade de reacción. Por qué? Porque moitas veces teñen que empregar o seu automóvil privado sí ou sí para ir a traballar e non teñen outras posibilidades, non viven en zonas onde existe transporte público, etc. Todo iso está moi ben documentado. É por elo que moitos economistas consideramos que ter unha rebaixa total e absoluta para todos de 20 céntimos por litro cecais non é o máis acaído hoxe en día se queremos reducir emisións e deberíamos facer políticas ambientais máis personalizadas. Quero dicir, hoxe en día as nosas axencias tributarias saben todo de nós, saben absolutamente todo. Por tanto, se queremos facer unhas políticas climáticas conscientes e onde haxa este posible mitigación de efectos redistributivos, deberían pagar máis aqueles que teñen máis capacidade adquisitiva e menos aqueles que teñen menos capacidade adquisitiva. De feito, con estes sistemas de pago así, tarifa plana, son un tanto perversos, porque tanto se beneficia o señor que ten que ir co seu automóbil privado sí ou sí a ir a traballar por un soldo mínimo, igual se beneficia a empresa turística que ten unha flota de 150 ou 300 autobuses todos os días. Entón, isto é moi matizable e é interesante pensar en como debemos relacionar renda, capacidade adquisitiva, con prezos. E é un tema que seguro Xavier tratará. E temos que ser conscientes de que todas estas políticas, estas transformacións, levan a súa vez, pois, efectivamente, gañadores e perdedores. E hoxe en día o aumento da pobreza enerxética en España é un tema moi importante que debe ser tratado con moita seriedade e vemos que as porcentaxes de persoas que están a pedir o bono social e o número de persoas que cualificarían para o bono social cada vez é máis alto. E isto é algo que hai que considerar dentro das políticas de transición climática, porque senón os que menos teñen son os que máis van a perder de xeito xa basicamente imposible. Dito eso, por si acaso pensamos que estamos facendo xa moitísimo, decirvos que non é así. Ou transmitir a idea xeral o que nos está a decir o IPCC, que, aínda a pesar das políticas de mitigación e adaptación, as últimas estadísticas presentadas polo IPCC amosan aumentos de todos os gases invernadoiro, de efecto invernadoiro. Entón, como se sinta a cidadanía hacia o cambio climático? Ou como podemos artellar políticas de mitigación e adaptación que respeten as súas preferencias? Bueno, pois esa é a gran pregunta. Primeiro está a cidadanía concienciada do cambio climático? Pois sí. No último Eurobarómetro que temos de cambio climático en España, que se fixo a nivel europeo, o impacto do cambio climático era o segundo ou terceiro problema máis destacado en España. Sendo o primeiro, por suposto, a situación económica, unha situación de crise, como ben víamos, salida da COVID, e despois todos os temas relacionados que as desigualdades económicas que xurdiron ou que se aumentaron tamén na época COVID. A pobreza, etc., era o segundo problema a destacar. Entón, parece que estamos concienciados. O Eurobarómetro 2021 tamén nos di que pensan os españois, o 31% pensan que é un tema extraordinariamente serio. Entón, imos ben. E esta porcentaxe, ás veces, ata é máis alta en países con educación media máis alta que a nosa. Por tanto, en temas de concienciación ambiental, todo parece indicar que os grandes números din que temos unha poboación que é consciente do que está a pasar. Cando se lles pregunta se consideran que deberíamos reducir emisións para facer unha España neutral en carbono, unha Europa neutral en carbono do 2050, o 52% din que sí. Vale, moi ben. E se lles preguntamos á cidadanía española se fixeron algo nos últimos 6 meses para reducir esas emisións, o 76% nos van a decir que sí. Claro, a cuestión é que fixeron.
ou que nos din que fixeron. Todo empeza a empeorar cando a primeira cousa que fan e a segunda, ou non empeorar en termos absolutos, pero empezamos a ver que ao mellor temos problemas para adaptarnos e mitigar de xeito rápido, cando nos din que o que mellor fixeron foi reducir o seu lixo, é dicir, waste, reducir os desperdicios. O 78% considera que esa foi a política climática ou a acción climática máis importante que levaron a cabo. Xunto con, tamén, cando van ao supermercado, pois non utilizar a bolsa de plástico, o 53%. Claro, se estamos a falar de que este é un dos problemas máis acuciantes que ten a humanidade, só destacamos como o terceiro problema máis importante da sociedade española no 2021, cecais, estas solucións, aínda que honorables, non son suficientes, nin con moito, para evitar o que nos ven encima. Entón, que podemos facer? Ou como se sinte a cidadanía ante isto? Todo isto que vos dixen tamén se ve refrendado por outros traballos previos que se fixeron. En concreto, o Real Instituto Elcano no 2019 fixo un inquérito bastante extenso de como se sentían os españois con respecto ao cambio climático, se pensaban ou non que tiña orixe antropocéntrico, e definitivamente sí. E hai unha pregunta bastante curiosa, tamén falan por ideoloxía, por tanto podemos ver como hai diferencias entre o espectro ideolóxico, máis creintes, chamándolle así, entre comillas, do cambio climático as persoas de esquerdas que os que votan a dereita ou a dereita extrema, moito máis, e tamén por idades. Hai unha franxa de idades que, por exemplo, considera que estamos a facer suficiente xa, co que estamos a facer. Un 25% da xente con idades superiores a 65 anos pensa que imos polo bo camiño, que facemos suficiente. Claro, cando eran cativos, non tiñan estes problemas. Todo se empeza a complicar, sen embargo, cando se lles pregunta se estarían dispostos a pagar algo ou a que o goberno utilizara determinados fondos públicos para afrontar o cambio climático. E o 11% xa deles din que non se debería facer nada, ou non, nin siquiera no que sería un orzamento de 600 euros anual por fogar se debería aplicar a reducir o cambio climático. Cando lle preguntan o porqué, din, porque hai cousas máis importantes. Eu non teño traballo, ou teño un traballo moi precario. A educación, a sanidade. Efectivamente, nós os economistas sabemos, hai poucos recursos e todos eles teñen múltiples posibles usos alternativos. Entón, esa é unha dificultade moi significativa que estamos a ter nunha sociedade cunha renda per cápita non excesiva, chamémoslle. Se miramos a ámbitos de resiliencia ou a saliencia do cambio climático en outras redes sociais, por exemplo, Google, vemos que durante moitos anos as búsquedas por cambio climático en España, estas son búsquedas España, non foron especialmente destacables. Todo mudou, curiosamente, este ano, no ano 2022, o Día da Terra, tivemos máis búsquedas que nunca con respecto á palabra cambio climático. E este é o punto que vedes aquí. Pero ata daquela, como que, aínda que decían as persoas ser conscientes, non o internalizaron tanto como para empezar a buscar por cambio climático, empezar a buscar que poden ser os impactos, os efectos, as circunstancias, etc. E, entón, que motiva isto? Que está a pasar realmente? Nun traballo que fixemos Xabiera máis eu, hai xa 12 anos en España, víamos determinados problemas de por que a xente non estaba disposta a pagar a factura climática. Un deles é o problema do polizón, que non vamos a esconder. É mellor que paguen outros, mira, que queres que che diga. Ese sería o típico problema do polizón, o free rider en inglés, que se exemplariza aquí nos Simpsons, onde un vai na bicicleta lendo, relaxado, e o outro é o que pedalea, fai o esforzo. Entón, como é un ben público, claro, lóxicamente, a ver se non o temos que facer nós, a ver se o fai outro. Pero hai moitas outras circunstancias polas cales as persoas aínda non están concienciadas do que nos vai a custar e dos instrumentos que temos que poñer en marcha e dos esforzos que temos que facer como cidadáns da pé. Outro deles é a excusa hacia terceiros. Que paguen as petroleiras, nos decían tamén moito, un 20% no noso inquérito. Despois tamén tiñamos este outro que era un curioso optimista científico. Para o 2050 seguro que hai unha solución tecnolóxica por a cal as emisións se absorben de novo ou algo pasa e non teño que facer nada. Despois tamén hai moito curtopracismo.
Bueno, é curtopracismo de todos. Unha sociedade un pouco, non lle chamamos improvisada, pero unha sociedade moi curtopracista, onde considerase, bueno, xa veremos, non? Eu agora penso no presente e despois xa veremos. Tamén certa impotencia. É que eu, por moito que eu faga, o cambio climático é un dano tan extenso, tan amplo, que tampouco vou a ser capaz de mitigar ou adaptar de acordo ao que se necesitaría. E a priorización de gastos e tamén últimamente a tutela. Bueno, isto xa non lo impoñerán, xa nos virá o goberno dicindo o que temos que facer. Pero despois hai outro problema, que do que somos conscientes os que traballamos neste ámbito, que é a medición de preferencias. Como estamos facendo todo este traballo? Como estamos elicitando, que se chama en inglés, as preferencias da cidadanía? Como se estamos medindo? Como se estamos estimando? Porque aí tamén pode haber problemas. E problemas importantes. Problemas importantes porque, claro, cando faz un inquérito e lle faz a persoa copartícipe de determinadas preguntas ou lle achegas preguntas que non pensou anteriormente, pois un sempre ten o sesgo de tratar de ser colaborativo, e tratar de aportar, tratar de ser construtivo. Unha cousa é ser construtivo e outra cousa é indicar exactamente o que ti pensas. Son cousas distintas. Aquí simplemente amosar que o problema do polizón se reproduce por sexo, onde son menos dispostos a contribuir os homes que as mulleres, e tamén por ideoloxía política, como lles indicaba. Entón, este problema de datos, como podemos facer? A maioría dos traballos que se fan baseanse en inquéritos feitos nun momento concreto, específico, que pode verse afectado, poñamos por caso, por a restauración da actividade económica despois da COVID. Algo moi específico, moi puntual. Entón, claro, con eses datos tan puntuais e tan específicos, que elaboremos informes, reportes de como se sinta a cidadanía, Cecais non é o máis acaído. Ou Cecais podemos ir hacia recolleitas de datos alternativos que nos permitan unha combinación de distintas fontes. Hoxe en día, para medir o PIB, a parte de inquéritos que se fan, os institutos de estadística nacionais contan con moitos outros sistemas de apoio. Poden ver infinidade de outros indicadores, e non somente a percepción da cidadanía ou non somente a contestación a unha determinada pregunta. Deste xeito, tamén nós, desde a economía, podemos empregar outras fontes de datos que se están poñendo a nosa disposición para tratar de entender cal é a percepción real e a incidencia ou alcance que ten o cambio climático na vida dos cidadáns. E a este respecto non lles vou a marear, pero hai unha gran corrente hoxe en día en economía que se apoia na utilización de Big Data. E outros datos, por exemplo, datos que veñen de sensores, datos que veñen de infinidade de ámbitos. Comecei a traballar neste tema e a verdade me parece fascinante. Me parece fascinante entender como a xente se expresa con respecto ao cambio climático, como introducen, como falan del. O que lles vou a presentar é solamente nos últimos minutos unhas pequenas, por decirlo de algún xeito, titulares dun traballo que estou a realizar desde hai uns anos no que estamos a recabar información sobre como a xente percibe o cambio climático a nivel mundial. E que está a facer? Entón, este traballo baseámonos en conversas de Twitter. Básicamente empezamos a recoller datos no 2019, temos máis de 100 millóns de tweets a nivel internacional, ou 110 ou así, 110 millóns. Temos 2 idiomas de recolleita, castelán e inglés. Témolo feito así porque en castelán e en inglés temos moitos mecanismos e algoritmos para estudar e analizar como contextualizar eses datos e despois, a partir de texto, sacar indicadores numéricos e traballar con eles desde a perspectiva preditiva. Entón, isto é o que facemos un pouco. Temos, se me permiten, quería amosarlles o vídeo, agora vai ter que vir a mellor a miña compañeira aquí de son, imaxe, eu vou amosarlles o vídeo para que vexan como son os meus datos. Estes son os meus datos, empezamos a recuperar tweets no ano 2019, a ver se empezan a ver. Como ven, a primeira mensaxe, cambio climático, un tópico global. Eu recollo somente datos en español e en inglés, vale? Porque os sistemas de procesado e algoritmos que emprego, cos que estou familiarizada, son en español e en inglés. Aí verán un corte producido pola COVID e despois, a continuación, xa unha restauración da actividade outra vez de tweets. Bueno,
Estes son os meus datos que trato de relacionar con moitas outras variables. Teño variables climáticas xeorreferenciadas. Nestes 100 millóns de datos, ou 110 millóns de datos, o 3,5% teñen xeorreferenciación exacta, con coordenadas, e desas coordenadas tamén teño datos climáticos, e teño datos tamén, na medida do posible, a nivel regional de rendas, e teño datos de fogares, e teño moitos outros datos. Entón, estou poñendo en relación como a xente se sinte hacia o cambio climático, como perciben, como internalizan, como lles gusta ou non lles gustan determinadas solucións que estamos a adoptar desde o punto de vista económico e político, e cal é a súa incidencia. Entón, a grandes rasgos, iso é o que lles quería indicar. Verán que, primeira cousa en España, estes son os tweets de 2019, cambio climático non é só algo que unha conversa para o sur, ou para os lugares onde sufren cortes de auga ou outras ou días calurosos no verán. É unha conversa xa basicamente global, e unha cousa que é moi interesante é ver de que fala a xente. Nesta recolleita de datos eu podo comparar un pouco cal é a percepción en España con México, con Chile, etcétera, calquer outro país hispanofalante. Sí, perdón. Bueno, isto nada, é unha cousa moi básica de nubes de palabras, pero agora me lo comento. E o que vemos, basicamente, se presentamos dous países que son altamente vulnerables, como México e España, de que está a falar a xente? Pois, basicamente, a xente relaciona nestes países tan vulnerables catástrofes ambientais ou catástrofes climáticas co cambio climático. É dicir, se hai unha gran sequía, se relaciona co cambio climático, furacáns, inundacións, etcétera, etcétera. Entón, as conversas están relacionadas con eso, con eventos en episodios dramáticos, pero non necesariamente con algo que vemos en países máis desenvolvidos, que son conversas relacionadas a mitigación e adaptación. Entón, esta é unha das mensaxes que lles quero transmitir. Aínda non estamos suficientemente concienciados como para falar de mitigación e adaptación nos ámbitos diarios. Non, falamos de que calor, de que a sequía, de isto e do outro, pero non de que podemos facer para mellorar. En Estados Unidos, por exemplo, que ben saben que hai unha versión moi negacionista, unha tendencia negacionista sobre o tema, tamén hai unha ampla porcentaxe de tweets que falan de solucións tecnolóxicas, de placas solares, de renovables, de isto e do outro, do que lle chamaríamos o cidadán da pé, o que nos Simpsons se chama o regular Joe, non? Pois esa persoa, o regular Joe, está a falar de que puxo placas solares, está a falar de que vai a ir a facer calquera outra mellora na súa casa. Estas conversas, por desgraza, aínda non suceden en países altamente vulnerables, como é o caso español ou o caso mexicano. No Reino Unido, aquí teño o de inglés, que non podo detallar moito máis. Tamén hai outra cousa interesantísima. Non soamente relacionan cambio climático con eventos extremos, senón tamén con cambios de temperatura. Por exemplo, slow temperature rising. Vai crecendo lentamente a temperatura. É dicir, teñen unha visión máis gradual do que está a ser o impacto do cambio climático que non somente eventos extremos puntuais. Entón, como se sinte a xente hacia o cambio climático? Bueno, Lisboa xa estou prácticamente fora de tempo. Utilizamos uns algoritmos polos cales medimos, xeneramos uns indicadores de felicidade ou non felicidade, chamanse hedonómetros, están baseados en NL, Natural Language Processing, procesamento natural de linguaxe. O que facemos, basicamente, bueno, teño aquí a fórmula, se queredes sacar a foto, basicamente o que sacamos son... Basicamente sacamos indicadores de satisfacción ou satisfacción con respecto a determinadas conversas. Neste caso sería non satisfacción co cambio climático ou preocupación polo cambio climático, sería outra maneira de lelo. Temos datos para todos os países, verán aquí, por exemplo, os de fala inglesa, que está o nivel de felicidade, porque aquí temos indicadores de 1 a 10, é dicir, cada un destes indicadores pode tomar un nivel de 1 a 10, sendo 1 moi pouco feliz cunha conversa, 10 extraordinariamente feliz nesta librería concreta. O que estamos a ver é que a felicidade con respecto a todas as conversas do cambio climático baixa. Nalgúns países é altamente variable, este que ven aquí que baila moito é Malta, porque é un país moi pequeno, e tamén, pois, moi
moi impactado, pois como las de calor, etc. Nos países de fala hispana tamén vemos que existe, desde 2019 ata a actualidade, está baixando o sentimento de alegría ou felicidade con respecto a calquer expresión relacionada con cambio climático, e o que vemos máis pola contra é, ao contrario, conversas que inciden na desgracia, na preocupación que xurde no cambio climático, en especial no eido de Chile, un país que, como ben saberán, sufriu grandes sequías nos últimos anos. Bueno, que lles quero contar? Se miramos cal foi o efecto da COVID neste período 2021, onde estivemos en incubadora na casa, o que vemos é que aumentou a conciencia climática en todos os países de fala castelá. Dito de outra maneira, a preocupación aumentou polo cambio climático, o cal é interesante. No mesmo sucede na maioría dos países de lingua inglesa, pero non todos. No caso español, fíxense, este é un mapa de sentimento de cambio climático no 2019, sendo o vermello o máis preocupante, estamos moi preocupados cando está moito máis en vermello, estamos algo máis relaxados con respecto á conciencia climática cando está en azul. Bueno, este é o mapa do 19 e, como verán, aquí no 21 xa temos moitas máis zonas en vermello. É dicir, a preocupación está en aumento. Agora ben, de que seguimos a falar en España? En España seguimos a falar de sequías, de inundaciones, de lluvias, de precipitaciones, de incendios, etc. Seguimos a falar de eventos extremos. Non seguimos a falar de políticas nin de mitigación nin de adaptación, con algunhas pequenas excepcións, lóxicamente. Estos son, basicamente, uns histogramas das frecuencias de palabras máis empregadas. Podemos sacar 20 palabras máis empregadas, 50 palabras máis empregadas, etc. Impostos ambientais aínda non sai, comentaba onte Xavier, e así sucesivamente. É dicir, aínda temos moito traballo que facer, moito traballo para entender a gran dimensión que ten este problema, que é unha dimensión absolutamente internacional. Como decíamos, necesitamos cooperación, e cooperación non condicionada, senón incondicional. Coopero sí ou sí, fago sí ou sí, independentemente do que fagas ti. Necesitamos crear resiliencia social, por iso é tan importante esta xornada e por iso é tan importante transmitir a necesidade que temos que pasar a climate in action, é dicir, pasar a acción climática, e sentirnos que podemos defendernos ou pensar que podemos defendernos en vez de ter un debate de indefensos ou unha charla de indefensos. Entón, esta é un pouco así a miña conclusión de hoxe, que é importante buscar unha conciencia global hacia este tema, e a mellor forma de CAES é informar, comenzar con explicar cales van ser os impactos e que podemos nós, desde a nosa perspectiva, que non é nada humilde, como lles dixen ao principio, senón que somos un axente fundamental, os fogares é un axente fundamental, que podemos facer desde a nosa perspectiva privada para evitar este gran dano social e global e público, como lles decía. Así que con isto concluyo, moitas grazas e quedo aberta a preguntas. Hola, bo día. Moitas gracias pola sesión, foi moi interesante. A min gustaríame saber eses datos dos que falabas, do mapa de sentimentos, das frecuencias das palabras, todos esos resultados están publicados, onde se poden atopar? Traballo en progreso, ainda non están publicados, pero se tedes algún detalle específico eu che podo axudar despois. Teño xa cousas publicadas neste ámbito que che podo pasar, teño 2, pero o que te acabo de mostrar de España non está publicado aínda. Moi ben, pois, grazas. Bueno, ante todo, bos días a todos e a todas. Segundo, felicitarte pola charla, pero eu quería, se me permites, porque aquí vamos de costes ou des economistas, e a miña pregunta vai para ti, e, sin escoitar a conferencia que veña a continuación, tamén para o economista que ven a continuación, que non sei quen é. Está aquí. Pois a pregunta que vaya pensando é a seguinte. Vamos a ver. Voume centrar en Galicia.
Entonces, me vou a centrar en relación co cambio climático nas políticas que leva a Xunta de Galicia desto de inundarnos con eólicas, con parques eólicos, porque estamos literalmente inundados, cando somos excedentes en enerxía. Quero dicir, a mí pareceme ben, vamos a ver, voume a reservar a miña opinión, simplemente preguntarvos, económicamente isto é factible e viable ou é unha locura que non conduce a parte ninguna, porque non resolve o problema do cambio climático. Quero dicir, desde o meu punto de vista, e conste que non estou en contra das eólicas, pero desde logo non tal como está levando a política o partido que está mayoritariamente gobernando. Non o vou a mencionar, pero todo o mundo sabe a que me refiro. Entonces, tanto para ti como para o señor que teño aquí diante na seguinte conferencia, a mesma pregunta. Isto é, ademais vou aportar dous datos, se me permitides, porque estamos falando de cuantificar, decía a moderadora ao principio de todo, cuantificar económicamente o que Galicia obtén desto. Vamos a ver, para empezar, o 95%, xa fago unha afirmación, de toda a ganancia de enerxía eólica que se produce en Galicia non queda en Galicia. 95%, punto número 1. Punto número 2. O 88, 89% das empresas que están invertindo aquí son empresas de fora de Galicia. Teño moitos máis datos, pero, sobre todo, empecemos con estes dous. É dicir, que ventaxas saca Galicia con este suposto cambio climático, paradigma, montemos eólicas agora, todo vai estupendamente. Non me quero estender, pero entendedes perfectamente por donde vou. Entón, tanto a ti como ao señor seguinte. Bueno, eu creo que o que se está a chamar, a pregunta é sensible, é sensato facer isto, non? Grazas, A resposta é que calquer política que trate de empurrar a transición enerxética ten que considerar as súas propias externalidades. Entón, iso é moi importante, en termos xerais. Calquer política que ten que considerar as súas propias externalidades, sexa poñer un parque eólico moi perto dunha cidade, sexa calquer outra. Iso é fundamental, independentemente da cor de calquer goberno. É un principio económico. Para que a asignación sexa óptima, tens que considerar a externalidade ambiental. Entón, se non se considera, iso non é óptimo. Eu creo que se pode simplemente decir así. Pero, dito outro xeito, é algo ten lógica ou non a especialización, entre comillas, especialización en eólica. Claro, todos estábamos ao mellor pensando que a transición enerxética traería tamén consigo outro sistema de produción e de distribución de enerxía, máis acaído que as necesidades locais, produción máis perto dos lugares de consumo ata que non teñamos capacidade de almacenamento, etc. Esas son cuestións que tamén teñen que ser tratadas. Non CECAIS, aquí ao mellor CECAIS non temos todos os instrumentos hoxe para contestalas, pero que son cuestións importantes. Como pensamos na produción da enerxía no futuro, no seu consumo, na súa distribución e no seu consumo. Ese é outro elemento moi interesante. Isto, na mesa redonda, a mí falamos disto, ten que ver coa estabilidade da rede eléctrica, da rede que temos. De feito, unha pregunta que farei, e vos preparando xa, é se é viable que un país como o noso sexa 100% renovable. Unha das preguntas que sacarei ao final. Eu quero facer unha pregunta. Sí. Chamoume a atención, claro, falamos de William Nordhaus ao principio, está aquí unha persona que foi colaborador del, que é Isabel Lavandeira. Chamoume a atención que dis que hai xente que xa o critica. Sí, o critican por conservador. Por conservador, claro. Entón, entendo que é porque cando fai esa curva, esa lei cuadrática coa temperatura, dicías que non se poden cuantificar os custos dos eventos meteorolóxicos extremos, claro, porque son impredecibles. O que pasa que, si, é unha sugestión, existe unha certa relación que non é cuadrática, é incluso exponencial, que che di que por cada grau que tes de superación con respecto á media, diche como se disparan as probabilidades de ter eventos meteorolóxicos extremos. Esta xente que está aquí xa sabe como calcular iso, non? De feito, se algún día Nordhaus acaba vindo a Galicia, que esperemos que sí, Xavier, despois eu comentamos isto,
pois podemos facer un foro no que lle traemos outra vez aos físicos e podemos dicir a xente da Universidade de Yale que pois, hai maneiras de computar nesas cuestións que tedes, non? Sí. Pero, claro, entón, a crítica que teñen é eso, que lle fan é que eso, que non computa os meteorolóxicos extremos. Bueno, hai varias críticas. Hai unha crítica tamén de como se descontan os danos futuros. Que os descontan moito. Segundo, dependendo un pouco tamén da perspectiva non só económica, senón tamén da perspectiva filosófica. Se un dano, debería valer hoxe mesmo desde a perspectiva máis filosófica de todo. A taxa de desconto debería ser cero se consideramos as xeracións futuras igual de importantes que as xeracións presentes. Se empezamos a descontar o dano que teñen, pois, lóxicamente, desde a perspectiva filosófica, non son igual de importantes. Pero, claro, despois de veñen os economistas e che din, pero se ti queres construir un proxecto de adaptación ao cambio climático no cal requires financiamento a 100 anos, tes que considerar que un euro hoxe non vale o mesmo que un euro mañán ou pasado, por tanto, é requerimento imprescindible do modelo descontar. Ese é outro elemento por o cal a taxa de desconto tamén é un aspecto moi importante desde a múltiple perspectiva multidisciplinar. Está moi ben o debate multidisciplinar no cambio climático, é outra circunstancia. E despois a agregación de datos, non? Pois claro, temos modelos globais de clima e queremos regionalizar os impactos locais. Tampouco é tan doado, pero desde que el traballou neste ámbito fixéronse moitísimas cousas. E o que implicou que a súa taxa de desconto 2,5% na maioría dos traballos, cal é a situación, cal foi o resultado? O resultado, ou por que se pode criticar na práctica? Porque, claro, facía que fora barato contaminar. É dicir, o seu modelo non penalizaba excesivamente a contaminación desde a perspectiva de prezos por tonelada emitida. Pero se é unha longa historia, eso tamén non podemos tratar noutro momento. E Xavier, ao mellor, ten outra visión. Dous pequenos comentarios. Primeiro, vamos a ver, o lóxico sería, desde o meu punto de vista, que, dado que aquí o que se pretende é divulgar, falábamos ao principio, non? De que era para divulgar. Como non está aquí a Radio Televisión Galega? Debería estar divulgando este programa entre os galegos e galegas. Pero, bueno, iso é digamos, un paréntesis que fago eu aquí. E que cada un despois pense os motivos que teñen para que non este. A pregunta é a seguinte, vamos a ver, porque, evidentemente, quedei un pouco frustrado pola túa resposta no sentido de que é moi breve e a cuestión sería, vamos a ver, non temos os particulares que presentarlle impugnacións e demais a tantas eólicas en Galicia, senón que desde a universidade eu non vexo realmente que a universidade pasedes informes, porque un informe que poda presentar eu realmente non é o mismo que un informe que poda presentar a Universidade de Santiago de Compostela, sea desde un punto de vista biolóxico, desde un punto de vista físico, o sea, de personas que estades traballando intensamente no tema e que tedes últimos datos. A administración a ti vai xa facer caso, a administración a min papelera. A ver, entendámonos. E aproveito outra cuestión que é a seguinte. Decías que, por un lado, me estabas dando un pouco a razón, porque eu penso o mesmo, tantas eólicas non é factible e demais, sobre todo para Galicia, que non gana nada prácticamente con estas eólicas. A ver, que non quero que se me vaya o santo a ceo. E entonces, que solución aportas para porque te van a decir desde a Xunta de Galicia, eu estou lendo a información do actual presidente e do anterior, de que, bueno, maravilloso, que eles fan estupendamente todo extraordinario, poñer eólicas as que queirades, algunhas as limitan e tal, e máis, teño datos, que incluso por lei, en Rede Natura non se poden instalar as eólicas. E teño aí un dato, 170.000 kilómetros cuadrados de Rede Natura que están implementadas, e teño ademais donde, é dicir, aquí Galicia é, digamos, colonizada, e non solamente eso, sino que é o terceiro mundo, o afirmo neste sentido. Quixera entón falar, primeiro, repito, en síntesis, a universidade teríades que ter un peso específico forte dentro da administración que eu non vexo, punto número 1. E punto número 2, alternativas que buscas que non sean estas precisamente
de montar máis como hai cambio climático, a Xunta de Galicia del Partido Popular xa monta máis que suficientes eólicas. Sí, eu entendí os comentarios. O primeiro é tomo como directo no senso de que efectivamente sí, ao mellor podíamos facer máis tamén a universidade do que facemos, tamén temos os medios que temos, non é excusa, pero ten razón, sí, tomo, Sí, ten razón, tomo como un comentario constructivo tamén que necesitamos implicarnos moito, moito máis. E segundo, que solucións? Home, eu penso que unha das posibles solucións a combinar tamén é a autoproducción que se está levando a cabo noutros países. É dicir, tamén, por que o digo? Pois o digo porque, aínda que produzas a ti desde o teu fogar pois poucos kilovatios hora, ao mellor son suficientes como para poñer a lavadora, a neveira, isto e outro, e si che aforran na tua factura e é gañancia real, tangible, que se queda na cidadanía. Entón, desde o punto de vista redistributivo tamén é interesante todo o que é autoproducción, porque a autoproducción pode facilitar moito unha porcentaxe do autoconsumo, xa de punto 1, e punto 2 é como que hai un investimento, un investimento que pode ser moi rentable, precisamente os prezos da enerxía seguen a subir neste período ou no futuro. Entón, moitas das solucións que se están a ver son temas nos cales se combina as renovables con uns procesos fortes de autoproducción, a autoproducción doméstica. E non estamos a falar de nada estrano, agora mesmo hai placas solares extraordinariamente eficientes que dan para toda a casa, e tamén unha mellor arquitectura nas casas que se renovan e se remodelan, etcétera, etcétera. Hai moitas solucións que cada un de nós como cidadán pode tomar e debe tomar, porque definitivamente aí sí que lle vai ao peto directo e teñen efectos conxuntos moi interesantes. Tomamos isto na mesa redonda do final, creo que é un tema máis, porque vamos a estar todos aquí, e a mellor, incluso eu podo dicir alguma cousa máis, non? Entón, se non hai ninguna pregunta máis, pasamos... perdón, hai unha pregunta máis aí? Sí. Sí. Eu vou preguntar máis generalista, non? En que medida poden ser efectivas as políticas públicas para frenar o cambio climático realizadas por un país ou por un conxunto pequeno de países si a nivel planetario non se segue, non se fai ninguna política deste tipo? É dicir, Europa, España e Europa facendo políticas de defensa do cambio climático, se non se fan a nivel do sudeste asiático e todo eso, eu creo que son moi pouco eficaces. E a segunda pregunta é, consultouse a población nesas enquisas que ti faz ou que ti dis que fixeron, se a población estaría disposta a sufrir unha merma, unha pérdida do seu bienestar en defensa desas políticas de cambio climático. É dicir, subida da luz, subida da gasolina, a reducción do uso do coche, ascensor, etc. Porque iso leva consigo pérdida de bienestar e pérdida de crecimiento económico. Penso eu, vamos. Vamos logo que a primeira. A primeira era canto de se é recomendable que Europa siga tendo un papel importante na loita climática a pesar de que ao mellor haxa continentes que non o fagan. Eu penso que non só é importante desde o punto de vista de exemplarización, senón que desde o punto de vista de dereitos adquiridos, no senso de que se consideras o canto emitiches no pasado, deberías ter definitivamente políticas de loita contra o cambio climático se miras as emisións históricas acumuladas. De feito, teño un traballo con outros compañeros que se miramos as emisións acumuladas durante a Unión Europea do século XX pois definitivamente as políticas de agora nin con moito van a tratar de reducir ou de compensar todo eso. Entón, creo que sí, que debemos facelo sí ou sí, cooperación internacional incondicional, independentemente do que fagan os outros. Porque, entre outras cousas, nos toca. E ocasionamos parte desto. Punto 2, me pregunta vostede rapidamente, que xa vexo que o tempo apremia, se nos inquéritos se a poboación... Sí. A poboación está disposta a pagar. A poboación está, en xeral, en termos medios disposta a pagar, en termos medios disposta
a reducir, a facer cambios de comportamento que hoxe en día poden ser relativamente menores, pero agrupados poden ser moi interesantes, pero non está disposta a ter perdas draconianas no ámbito máis estricto da palabra, o cal tamén é lóxico e é entendible. Pero ben é certo que canto máis fagamos, desde unha perspectiva incluso voluntaria, aínda que non é especialmente efectiva, pero canto máis fagamos agora, menos políticas draconianas haberá. Agora ben, dito eso, a factura do cambio climático non está aínda contabilizada e a razón é porque está por vir, fundamentalmente está por vir. Iso é o importante que temos que considerar. Cando vostede me di que reduce o benestar, pero tamén se reduce o crecemento económico, eu non estou de acordo con que determinadas políticas ambientais reduzan o crecemento económico. Mais ben o contrario. Depende, primeiro, como as apliquen. Depende se hai doble dividendos ou outros aspectos que Xavier pode comentar moito mellor que a min. Pero tamén, sobre todo, depende tamén como miramos o crecemento económico. Se é producir por producir, ten razón que ao mellor se produce menos. Pero se é ter un medio ambiente limpo, onde respiremos ben, onde vayamos menos a urxencias, onde teñamos menos asma, onde teñamos menos cancros, enfermedades respiratorias e demais, é o mellor que podemos facer. O que lles quero decir é que a factura do cambio climático, a factura da contaminación é tan ampla e tan pouco ben documentada que temos que repensar incluso o que entendemos por benestar e por crecemento. Bueno, pois eu creo que con isto concluímos. Gracias, María. Un aplauso para María.